E xa maña o día 1 de novembro máis coñecido como o día de fiéis difuntos. A tradición é depositar esas flores nos cementerios. Así, os últimos días foron días de gran actividade para as floristerías do Carballiño. Estivemos con eles. O primeiro de novembro é coñecido como o Día de Todos os Santos ou o Día de Fieis Difuntos. Nesta data é tradición levar flores aos cementerios en homenaxe aos seres queridos que xa faleceron. Durante os últimos días, as florerías do Carballiño tiveron un intenso traballo para poder estar a disposición dos seus clientes. Hoxe visitamos unha delas, Arual Events, onde tamén destacaron un incremento de vendas con respecto ás campañas anteriores en pandemia. Esta temporada como caldroco puenta, a verdad que a xente xa empezou desde os dous da semana pasada, entonces hoje xa estamos como medio rematando a te o a campaña de santos. Claro, comparado co tempo da pandemia, lógicamente vendese moito máis, xa a xente foi máis escalonada, foi a verdad que foron varios días de campaña de santos e foi moi ben a venta. As flores para esta data dependen moito dos gustos de cada un, ainda que os crisantemos son os máis tradicionais. E os que xa levan días reinando nos cemiterios e moitas delas farán o mañá. O que máis se vende toda a vida sempre foi o crisantelmo, tanto en planta como en flor, pero despois hai moita variedade, desde lilion, rosas, girasoles, santurions, depende un pouco o gusto de cada persona. Si, sí, o crisantelmo si sí que unha, en planta, sobre todo, é un tipo de, de planta que solo ven esa temporada. no hay demanda del ahorro urbano